raposa, que estaban ansiosas por ter un fillo. A fortuna fixo que nacese un neno entre humano e ourizo, cuberto de plumas, e con fociño chamarono Hans. A súa nai amaba, pero o seu pai desprezábao, avergoñándose del ante todos, polo que Hans fuxiu da casa xunto cos animais do curral notado no seu carro e atopou un fogar nun escuro bosque, vivindo cos animais salvaxes. Un día, nesas terras, perdouse no bosque, sigue unha doce melodía. O rei quedóse dormindo, despertouse alrededor do seu reino e agradecéndole a Hans por salvarlle a vida, prometeule que le entregaría o primeiro ser vivo que se anotara no seu castelo, creendo que o recibirían o seu caso. Pero en vez de eso, saiu a súa filla, a princesa, a abrazalo. O rei estaba moi triste porque agora tiña que cumprir a súa promesa real e darlle Hans a súa filla. Hans reclamou a la princesa un matrimonio, e a princesa, chorando, aceptou porque sería moi feo romper unha promesa. Así pois, celebraríase no castelo a boda máis triste do rei. Pero Hans ocultaba un segredo, o cal pronto descubriría a princesa. Pois, a medianoite, o ourizo deixaba as súas pugas e convertíase nun guapo doncel. Unha noite, mentras Hans dormía, a princesa mudou as pugas ao lume, conseguindo así desfacer o feitizo. E aínda que Hans se levantou chamuscado da cama, os mellores médicos e masaxistas do reino untárono durante meses con abundantes cremas ata que a súa pel se puxo branca e así Hans e a princesa viviron felices no castelo para sempre.